O hórreo é unha das construcións máis características da paisaxe rural de Galicia, que só falta no leste de Ourense e sueste de Lugo. Ideado para secar e conservar o gran, está montado sobre uns pés que o protexen da humidade da terra e ten uns tornarratos que dificultan o acceso dos roedores ao froito que dentro del se garda. Inicialmente deberon de ser feitos como grandes cestos e por iso un dos seus nomes é canastro. Pero xa no século XIII aparecen hórreos nas ilustracións do Códice das Cantigas de Santa María. O nome que parece máis estendido é o de canastro, que evoca que na orixe os hórreos deberon de ser uns grandes cestos, como aínda se conservan algúns, pero que por seren de vergas trenzadas son pouco duradeiros e acabaron facéndose de pedra. Esta denominación representa case un 30% dos 274 puntos estudados en Galicia e é característica das provincias de Ourense e Pontevedra. A variante canasto é de Ribadavia e do Pereiro de Aguiar en Ourense, de Castro de Rei en Lugo e de Moaña, Cobres e Figueirido en Pontevedra. A segunda denominación máis frecuente, co 21%, é a de cabazo, coas variantes cabaceiro, cabaceira e cabeceiro. Cabazo é da zona oriental de Lugo, de Ribadeo e Mondoñedo a Suarna e Pedrafita, pero tamén de Bergantiños, de Mazaricos, Muxía, Laxe, Lavacolla e As Pontes. A variante cabaceiro é do centro de Galicia, sudoeste de Lugo, Carballedo, Oincio, Paradela, Begonte e Monterroso, do norte de Ourense, Ribadavia, o Carballiño, Maside, Punxín, Amoeiro, Oirixo, Cea, Macede e a Peroxa, e do sueste de Pontevedra, Crecente, mentres que no nordeste, Agolada, Rodeiro e na Terra de Camba, dino en feminino, a cabaceira. Na Costa da Morte dise tamén con seseo, cabaso, cabaseiro. Forma esta que tamén podemos oír na Franqueira, concello da Cañiza. E en Razo e en Santa Comba dise simplemente cabás. En xeral, os hórreos galegos son de base rectangular, aínda que algúns canizos son de base circular, e na Fonsagrada son de base cadrada como en Asturias e outras partes de Europa. Mañá veremos máis nomes destes graneiros. Ben falado! O teléfono que se pode levar no peto chamámoslle móvil. Froito seco que é moi malo de abrir. Lazo. Ves como sabes? Cando na cidade din que gardan algo como ouro en pano, os labregos din que o gardan como o millo da semente. O millo que se garda para sementar é un valor estratégico porque é o que asegura que a familia, o ano que ven, poida seguir tendo pan. Pola contra, na aldea, a riqueza maior é ter millo vello no canastro, porque iso significa que un ten recursos. A expresión utilízase mesmo no xogo. O que vai de primeiro con moita distancia pode permitirse o luxo de perder algunha man porque segue indo de primeiro. Canastro é o nome dos hórreos, como viron, en boa parte da metade sur de Galicia. No centro de Galicia un canastro é un cesto, por iso en Vilalba din se queres ter bo canastro, corta os bimbios en marzo. Por esa parte de Galicia os hórreos chamanlle cabaceiros, por iso din abril chovedeiro, enche o cabaceiro. É moi bonito que se saiba, tamén polos nomes que lle damos aos hórreos, de que parte de Galicia somos. Abur.